O principal problema que denuncia a CIGA é a falla de persoal, posto que na última convocatoria adxudicouse o servizo con só un traballador na quenda de noite. Ademais da limpeza das zonas comúns, a persoa que está de noite ten que atender as necesidades urxentes de todo o centro, como a limpeza do paridoiro, quirófano e incidencias nas plantas en urxencias. No caso de que un paciente faleza en planta, o limpador de noite debe tamén asumir a limpeza desa habitación e o traslado do falecido ao tanatorio do hospital. Pero a falta de persoal na quenda de noite non é o único problema que denuncian as delegadas sindicais. Din que a empresa adxudicataria incumpre sistematicamente as condicións do prego, posto que non cobren a súa totalidade as baixas ou excedencias do persoal, o que implica problemas de limpeza tamén nas quendas de mañá e de tarde. Por estas razóns, dende a CIGA exixen a cobertura do 100% das ausencias do persoal, a incorporación dun traballador máis na quenda nocturna e a busca dunha alternativa para o traslado dos falecidos ao tanatorio, que non debería ser asumido polo persoal de limpeza. Lembran que a axeitada limpeza do centro é básica para prestar unha asistencia sanitaria de calidade.